Boa tarde. A cidade, o camiño e nós. Pensar, contar, sentir e cuidar a cidade entre as súas xentes é iso o reto. Este é o eixo da investigación que ao longo de máis dun lustro leva desenvolvendo o Grupo Galabra, un grupo interdisciplinar no que participan incluso, da USC, pero incluso con participación de xentes alleas a USC e tamén, a pesar desa multidisciplinariedade, originado ou baseado fundamentalmente na Facultade de Filoloxía. E no seu estudo de significados, pois unha liña de investigación sobre a ceira deste grupo é unha análise sobre os discursos e as prácticas culturais ao redor da cidade de Santiago como meta do camiño. Hai unha información, un volume de información certamente impoñente desde o punto de vista cualitativo e cuantitativo que está sendo obxecto dunha exposición en distintos puntos da cidade nestes días. E como, digamos, é función tamén da universidade xerar coñecemento, pero tamén compartilo e espallalo, pois temos hoxe aquí iniciando unha serie de mesas redondas pois a uns representantes, a 4 persoas representando a asociacións veciñais, haberá outra mesa con asociacións veciñais para reflexionar ao redor dos achádegos desta investigación e ver tamén cal é a vivencia e a consideración que ten na perspectiva da cidadanía organizada, encarnada no movimento veciñal, pois están con nos Mercedes Vázquez, da Asociación de Veciños Xuntanza, do barrio de San Pedro, que está á miña dereita, no extremo, e aquí tamén Xulia Guntín, da Asociación de Veciños Bedesma, que é unha asociación de veciños do barrio e eixo de Santa Marta a Choupana. Marcos Pombo, da Asociación de Veciños do Casco Histórico, digamos, vello coñecido, colega meu tamén, e Xosé Manuel Durán de Raigame, que é a Asociación de Veciños do de Sánchez. Eu vou falar alrededor deste, un é o que é o barrio de San Pedro, que é o corredor Rúa San Pedro Concheiros, máis todo o que está alrededor hasta a Avenida de Lugo, que a veces pensamos só na Rúa de San Pedro. E tamén quero deixar claro que o barrio de San Pedro é máis grande que moitos concellos, no sentido de que hai 9.000 persoas vivindo ali, máis as que traballan, xa pensadas 8.000, máis outras 1.000 que viven e tal, que o 50% do noso espacio é patrimonio da humanidade, ás veces dúas veces, e que ten valores patrimoniais que están esquecidos, no construído, no material e tal, que é un arrabal histórico, porque, en certo modo, nós somos o camiño, non é que o camiño pase por ali, é que nós fixemos, a xente que viviu ali na pesca nos foi a que fixo o camiño, por ali pasar. É un barrio sen equipamentos públicos, prácticamente, pero que ten moito dinamismo social, e o que aquí resulta interesante, moito dinamismo económico, ata o punto de que hai como alrededor de 300 negocios de todo tipo asentados no barrio, que é un número moi importante. Ali está todo como apretado, pero hai de todo. Que nos últimos 10 anos viviu un proxecto que agora está un pouco en risco de renovación demográfica, dinamización económica e fortalecemento do que é o sentido de comunidade. E todo iso vemos que agora está un pouco en risco por toda esta cosa de... Porque o barrio de Santa Marta é la outra cara diferente radicalmente de que pode ser o barrio de Santa Marta. Empezando porque a xente de Santa Marta Chopana sigue indo a Santiago, co cual significa a súa posición respecto ao que é o Santiago. Santiago era a zona bella e arredores, pero bueno, sí é certo que dificulta pensar unha configuración de un barrio a uso. De feito, hai unha certa dificultade de integración do barrio bello de Santa Marta, que realmente era a carretera, en Padrón, e a zona de Chupana é unha zona moi específica, é unha zona con un poboamento moi específico, que ahora nos últimos 4 ou 5 anos está mudando, porque está vendéndose todo, e está transformándose nunha zona que era de un barrio obreiro, agora se está transformando en un barrio, está configurándose como un barrio
profesional, porque está sendo as casas están sendo vendidas e normalmente son xente con unha capacidade positiva un pouco elevada, porque curiosamente esa precariedade aparente fixo que se conservara a zona da Choupana como un poblado que agora mesmo está apreciado e valorizado. Curiosamente, ese abandono sistemático pois ora fai que as casas sexan moi valoradas porque ten todos un pequeniño terreno, porque aquela zona está un pouco aillada, pero está protegida, está nun entorno verde, e curiosamente ahora pues eso está facendo que esa zona se veña para arriba e está subindo bastante os precios, pero se está convertindo en unha zona que se a vedes e calquera que pase por ali cree que é precaria, pero curiosamente ahora está deixando de... O que son a problemática dos pisos turísticos que están en aumento, cada vez máis. Entendemos que os pisos turísticos teñen esa componente comercial tamén, de darlle vida ao barrio, pero ao mesmo tempo está tamén o efecto que ten sobre a veciñanza, ¿no? Sobre a convivencia, ¿no? Eu criei-me na Zona Bella, vivo na Zona Bella, que vou volver na Zona Bella. Estou encantado de ir aí, pero a realidade é que estaba moito máis encantado. O concepto do turismo, nós cando facemos entonces veciñais, que facemos bastante, non xurde esta problemática. Quer dizer, nós temos unha problemática que pode ser a asistencia do plan especial, unha problemática porque non temos gas natural, porque non temos fibra, unha problemática polo ruido. Pero non temos unha problemática co tema da... Porque creo que temos esa acción na Zona Bella de que dentro das institucións non sei como temos que ir. O problema que temos é a poboación que se siga a perder. O problema que temos é que unha de cada 4 persoas está por riba da idade de xubilación na Zona Bella e, por certo, o Concello mira por outro lado. Porque a mí me gustaría que este grupo de traballo algún día preguntaran por turismo e sí por a opinión que temos os veciños da Zona Bella sobre o Concello de Santiago e sobre algúns departamentos. Pero aquí o que si se ve é que a xente está abandonando o que é o propio corazón da cidade, os propios Compostela. Ou polo menos afecta. Pero tamén me gustaría que, polo menos, as institucións que teñen que decidir sobre o tema do turismo, como o Concello de Santiago da Xunta, pois o mellor busquen canles esa polo marketing turístico, esa todo tipo de ferramentas para reorientar.